Presidente, señor alcalde, señor conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, o equipo da Consellería de Educación, o señor delegado territorial da Xunta en Vigo e a todos e a todas as presentes aquí, quero darvos a benvida como director do IES de Soutomaior e que é un placer para nós que estedes aquí. Neste acto, outras persoas creo que falarán sobre as cualidades do centro, sobre as cousas positivas que ten, e eu simplemente me gustaría incidir en tres aspectos importantes como docente. O primeiro aspecto é o alumnado dun instituto ou dun centro educativo. E como exemplo, os quero ler simplemente que estes alumnos: Breixo, Xiana e Anxo, Miguel, Laura e David, Unai, Ainhoa e Izaskun, Gerard, Mara e Marco, Fabio, Brian, Adian Barcouni, Desiré Duña, Zaida, Erika, Frida, Micaela, Yanira, Natalie Yulisa, Gabriela María, Manal El Arfawi, Rime, Yasmín Abufaris, Yapsera, Wali Zendi. Estos son simplemente os nomes de algúns dos alumnos que están no centro. E simplemente, como un exemplo, os facedes idea dos retos que temos con todo o alumnado. Segundo aspecto que quero destacar é o profesorado. O profesorado somos 32 profesores neste centro, de distintas especialidades, mulleres e homes, de distintas idades, cada un coas súas ideas, cada un coas súas obxectivos na vida, pero que somos capaces de unirnos para facer unha tarefa común que educar. Educar nun centro educativo, con todos os retos e con todas as responsabilidades que iso conleva. E o terceiro punto sería, conclusión do anterior, é a relación entre o alumnado e o profesorado. A relación que establecemos con eles é mutua, de ensinar e ser ensinados, aprender e deixarse levar para aprender. Nunha relación así, o máis importante para nós é a avaliación, avaliar todo o que facemos, todo o que conseguimos, o objetivo que conseguimos, e tamén avaliar o proceso que seguimos na educación. Se avaliásemos tamén agora este proceso de formación do novo centro, do instituto, teríamos que decir que o objetivo está conseguido. O objetivo está conseguido porque hoxe empezamos as clases normalmente neste centro. E das 9 da mañá aquí están os 300 alumnos nas súas aulas e agora as visitamos algunhas delas, e temos que decir tamén, se avaliamos o proxecto, que houve cousas moi positivas en ese proxecto. Valorar en primeiro lugar o apoio do noso inspector, que tamén estuvo aí presente durante todo o proceso de inauguración do novo centro, que non foi doado, trámites, papeleos, a veces burocracia que non entendíamos e non sabíamos por onde había que tirar, pero estuvimos aí apoyándonos mutuamente para facer este traballo. Gracias, Raimundo. Gracias ao profesorado que está baixo no CPI Manuel Padinto Iteiro, que se involucrou sin medida nesta tarefa, facendo incluso traballos que non lles correspondían, empaquetando, transportando, desempaquetando, colocando, invertindo tempo das súas vacacións para que isto fose adiante. Gracias ao Concello de Soutomaior, que se volcou plenamente nesta tarefa. Agustín e eu xa teñamos unha relación de chamadas case diarias para ver que faltaba, que non faltaba, que había que levar, aportando traballadores, aportando recursos para que todo fose correctamente para o inicio do curso. Gracias a don Jesús Oitabén, que nos fixo unha visita hai unhas semanas para ver como estaba o tema, para insistir en algunhas cousas que estaban pendentes. Gracias a Teresa de la Torre, que tamén a persoa desde a Consellería de Educación, que nos visitou xa no curso pasado, e porque tivemos varias reunións para facer efectiva a equipación deste centro en canto ao mobiliario. Era unha tarefa que nos parecía dificilísima e que ela nos guiou, eso, con chamadas e con presencia aquí no centro. E gracias especialmente ás persoas que estaban comigo no equipo directivo e están comigo no equipo directivo,
a Sandra, xefa de estudios, a Rafa, o secretario, e alguén que falta, que é Román, que asumirá a vicedirección para o ano que ven, porque isto nos supuxo traballo, esforzo, algunha frustración e tamén os podo decir que algunha bagua durante este proceso. Entón, eso sería a valoración positiva de todo o que fixemos. E tamén hai algunha cousa que, bueno, neste proceso, por inexperiencia nosa ou porque era algo novedoso, foron aspectos non tan positivos. Deles eu creo que en outro lugar e en outro momento teremos que deixar constancia diante da Consellería para que non se volvan a repetir ou para intentar salientalos ou para intentar guiar a un equipo directivo en este proceso que é moi complicado. Moi complicado. Pois, sin máis, darvos a benvida a todos a este centro e que esperemos que teña moito futuro. Moi ben.